Sabedes como se chama este baile tradicional do día 6 de xaneiro? O Rancho de Reis. Esta danza branca, chea de historia e significado, lévase practicando dende hai moito tempo grazas á transmisión entre xeracións en lugares como Guláns, como vemos no vídeo, ou Río Frío, en Mondariz. E afortunadamente tamén foi recuperada noutras parroquias como Fozara, Oliveira ou en Padróns, concretamente nas Cortell. Para min, a mellor de todas é a de Guláns. Quizáis porque vivo aquí. As primeiras fotografías desta tradición datan de 1920, aínda que hai testemuños que aseguran a súa existencia dende finais do século XIX. É posible que esta danza estea vinculada coa migración a América ou a Cuba, algo que se percibe nos traxes blancos, as cintas e os panos de cores que acompañan. En Guláns, o rancho veía o Día de Reis pola mañá, e tamén o día 7, en honra ao patrón San Xulián. Antigamente non se facía o rematar a misa como hoxe. O rancho ía polos barrios, visitando casas ou incluso a outras parroquias, buscando o aguinaldo ou unhas perriñas para facer a festa de San Xulián. Todo isto acompañado, como non, pola música dos gaiteiros, que marca o ritmo destas danzas tan especiais. O Rancho de Reis conserva 6 danzas diferentes: a danza do pau, unha muiñeira, as dos arquillos e castañetas, que son jotas, as dos palillos, un paso dobre, e 2 vals de procesión, que se baila marcha atrás diante da imaxe de San Xulián. Grazas á Asociación do Rancho de Reis, existe unha escola para ensinar esta tradición ás novas xeracións, asegurando que nunca se perde este legado tan valioso. O Rancho de Reis non é só unha danza, é un símbolo de identidade, memoria e comunidade. Grazas a todas as persoas que traballan para que esta tradición siga viva e brillando con moita forza.